difícil controlar as emocións e facer unha valoración obxectiva ao rematar este partido. Creo que teño que intentar, polo menos, ceñirme ao que pasou no terreo de xogo e, bueno, aí eu creo que, non sei, o equipo estar sempre no partido cos golpes, mazazos, acertos do rival, defectos nosos, que sea, dice moito deste grupo de xogadores que se sentiron unha vez máis pouco recompensados co seu esforzo, e o peor é que non é a primeira vez. Eso temos que aceptalo e, sobre todo, quedarnos con as cousas ben feitas. Dixemos máis dunha vez que este é un grupo moi emocional, o club igual, e eso a veces é difícil de controlar. Temos que esforzarnos en eso, pero sin quitar tampouco a esencia que temos, esa pasión, esa sensación de que estamos facendo todo o mellor que podamos. O futbolista reconóceo e non nos chega os obxectivos que queremos, que hoxe era gañar o partido e ao final non puido ser, tratar xa de analizarlo xa máis fríamente, recuperarnos, ver xunto tarxetas baixas que vamos ter po seguinte partido e seguir confiando que despois deste ano tan duro, o conseguir o obxectivo da permanencia, eu personalmente creo que celebrarei como bastante máis que un título.